No sé si os vaya a aparecer a todos. Y bueno, antes de nada, agradecer, bueno, daros la bienvenida a todos y a todas por compartir este cachiño da tarde con nos. Quería agradecerlle ao Centro de Estudos Galegos da Universidade de Varsovia e ao Centro de Estudos Galegos da Universidade do País Vasco por participar hoxe con nos nunha nova edición de Folerpas Literarias, Palabras Tecidas en Feminino. Este é un ciclo de palestras que xa comezou hai algún tempo e que ten como obxectivo dar voz ás mulleres da nosa literatura a través de expertas na materia. Neste caso, compláceme dar a benvida a Antía Monteagudo, a quen lle agradezo inmensamente que dende o primeiro momento se mostrase completamente interesada por esta actividade e por participar con nós. Agradezo moito. E ademais hoxe, Antía vai falar da poesía do cotián na obra de Lupe Gómez, que é outra autora galega. E ademais vai falar da poesía do cotián para tamén honrar un pouco a poesía, que non sei se todo o mundo sabe, pero onte, 21 de marzo, foi o Día Mundial da Poesía. Entón, que mellor honor que falar un pouquiño dela para conmemorar este xénero literario. Antía seguramente nos vai dar unha palestra moi, moi enriquecedora culturalmente, porque ela, na actualidade, ademais de investigadora no Centro Ramón Piñeiro para Investigación en Humanidades, é tamén doutorada na Universidade de Vigo, onde cursou o grado en Estudos Galegos e de Español, e tamén fixo o mestrado para profesorado en secundaria, bacharelato e Escola Oficial de Idiomas no ano 2016. Ademais, entre 2017 e 2018, cursou o mestrado en Estudos Literarios, Culturais e Interartes na Universidade de Oporto, aquí en Portugal, e colaborou en distintas publicacións e coedicións de varios artigos e libros. Entre as súas liñas de investigación encontrase a poesía galega, pero tamén a poesía portuguesa actual, e, de feito, o título da súa tese do doutorado é A poética do cotián nas literaturas galega e portuguesa contemporánea. É por iso que sei perfectamente e non me cabe ninguna dúbida de que hoxe ofreceranos unha palestra realmente interesada. E xa, ditos todos os formalismos, dou pé a que Antía nos fale da poesía e do cotián na obra de Lupe Gómez. Antía, cando quieras. Moitas grazas, Lucía, pola presentación. Teño unha presentación, pero penso que non vais a compartir pantalla. Entón, bueno, realmente era unha presentación de apoio máis para o público, para que pudese... Non, podes, podes. Deberías Perdón? poder. Que deberías poder compartir. Vale, a ver... Que agora mesmo non me está dando opción, pero bueno. A ver, aquí, agora... Antía, o que pasa é que agora non te escoitas, creo que te silenciaches. Agora sí que me escoitades, ¿verdad? Vale, e tamén vedes a miña presentación. Ou non? Vale. Sí. Bueno. Ben, pois gustaríame comenzar esta intervención agradecendo o convite ao Centro de Estudos Galegos do Algarve, en concreto a Lucía, que foi a persoa que se puxo en contacto comigo. E, bueno, tamén moitas grazas ao público por o seu interese na literatura e na cultura galega, que sempre hai de agradecer. Como xa comentou Lucía, a conferencia de hoxe ten as súas raíces na tese de doutoramento que realizo na UVigo actualmente, e que leva por título, bueno, Lucía dixo a poética, porque en realidade nun inicio era a poética do cotián, e agora mudei un pouco o título, penso que estou máis por a poesía do cotián, na literatura galega portuguesa contemporánea. Logo, bueno, podemos falar destes matices, se queremos. Ainda é un traballo en curso, polo tanto, todos os comentarios, preguntas ou suxestións que teñades, pois son moi benvidas, e de seguro que moi proveitosas para ti. Bueno, agora para compartir... Vale.
Bueno, como podéis ver aquí en esta la presentación, en la miña tesis tuvo 4 autores, que son 2 autores portugueses, 2 autores galegos, 2 homes e 2 mulleres, tamén coa intención de responder a pregunta de que forma se representa o cotián na literatura galega portuguesa, se hai variacións entre estes 2 contextos literarios ou tamén se hai variacións entre a representación do cotián en escritoras e en escritores. Hoxe, como dixo Lucía tamén, vou falar aquí das poetas que forman parte do corpus de estudo, que é Lupe Gómez. Entón, o que vou intentar é ver un pouco como se introduce o cotián nos seus poemas, como se entrelazan o verso e a vida nesta poesía. Ben, Lupe Gómez é unha poeta xornalista que nace en 1972, polo tanto, ainda é unha persoa nova, ainda está en activo, continúa publicando, de feito nos últimos anos está publicando bastante. Nace en Fisteus. Fisteus é unha aldeíña de alrededor de 500 habitantes na provincia da Coruña. De feito, no libro de Lupe de 2001, Fisteus era un mundo, vai presentarse desta forma. Eu nací nunha aldea pequena, Fisteus. Penso que teño aquí. Eu nací nunha aldea pequena, Fisteus, un lugar impresionante. Noto que hai como un medo na xente a dicir que é de aldea. Eu tiven ese medo. Aínda non sei seguro se o superei. Habería que superar tantos medos. Ser da aldea en Galicia aínda é como ser do outro planeta, como se fósemos marcianos, cando en realidade Galicia sempre foi rural. Temos que deixar de ser nenos tontos e facernos adolescentes e medrar. Medrar para non termos vergoña de ser como somos, fillos e amantes do campo. Ben, Lupe Gómez publica a súa primeira obra, Pornografía, en 1995, nunha publicación artesanal feita por ela mesma e que, de feito, permaneceu esgotada durante bastantes anos, ata que, na actualidade, podemos acceder a ela a través dunha reedición que fixo Positivas no ano 2012. Non é coincidencia que este primeiro libro de Gómez teña por título Pornografía, porque xa no prefacio a autora vai falar de que implica esta pornografía, de que significa tamén a súa poesía, como se presenta ela no campo literario galego. Vai dicir en este prefacio: pretendo destaparme, fotografarme para unha revista de nus literarios, desvestirme no mostrador do libro. Quero que os meus lectores sexan pornógrafos, coas pernas abertas, esa xente que vexo pola rúa correndo detrás do sexo. Máis que presentarme en público, quero irromper nas súas casas de cemento, berrando e animándoos a que dancen fora dos circuitos de baile. Non quixera que me vexades como unha mercancía. Son un plato de comida. Son de tripas e desilusión como a vos. Ben, este primeiro poemario, así como aqueles que lle seguen inmediatamente, é dicir, Os teus dedos, perdón, Na miña braga con regra, de 1999, e Poesía fea, do ano 2000, podense encadrar nunha tendencia que Elena González atopan varios poetas dos 90 e que vai denominar como poerótica. Isto é unha poesía que revira o modelo de escrita feminina, que vai trocar a poesía sentimental amorosa pola poesía, pola escrita do goce, e a pornografía desde o compromiso de xénero. Temos nestas obras un suxeito subversivo e violento, aparecen uns versos breves e cortantes que van romper tabús e que van restar tamén os discursos establecidos ata o momento. A pesar desta proposta rompedora, Lupe Gómez permaneceu como unha poeta non normativa ata ben entrado o século XX. Aínda sen deixar de lado esta poética, vai probar tamén con outros xéneros, como por exemplo o mencionado Fisteus era o mundo no ano 2001, tamén coa literatura infantil e juvenil, neste libro Carta que lle escribe a súa sobrinha que vai nacer, que é querida Uxía, no ano 2002. No 2003 gañará o seu primeiro premio literario, o Xoán Carballeira por Outro dos cabalos, un poemario tamén, que vai estar seguido de Levantar as tetas, no 2004, e no 2005 publica un libro de conversas coa poeta Luz Fandiño, que é Luz e Lupe. No 2006 retoma a narrativa con Quero bailar, achégase ao teatro en Diario dun bar no 2008, en 2010 publica un poemario que dialoga con fotografías tamén nas que se fala do entroido, titulado Grafía dos mapas, do ano 2010,
E un ano despois volve ao teatro con diálogos imposibles. Despois é interesante porque haberá un silencio editorial de máis de 6 anos, o que seguirá unha publicación que é chave, que é a publicación de Camuflaxe. Por esta publicación vai conseguir o Premio Nacional da Crítica Española 2017 e, de alguna forma, vai marcar un antes e un despois na súa obra. Como ela mesma asegurou nunha entrevista que lle fixo Bogar Baltrus no ano 2018, vai dicir: "Este libro levoume case 10 anos. Ten máis pouso, máis memoria que os outros libros meus, nos que me deixaba levar por impulsos poéticos e non afondaba tanto na forma, no contido." Vai nos contar tamén nesta entrevista que o texto nace durante unha viaxe familiar a Louro e que despois, tras a morte da súa nai, foi reescribindo este texto mediante pois cartas que lle escribiu a nai, SMS, textos poéticos sobre o álbum familiar, conversas coas veciñas. Todo isto foi xerando un libro que no que tivo un papel moi importante tamén Antón Lopo, editor, que de alguna forma axudou a expir o texto, a ir o importante e a eliminar todos aqueles textos que se desviaban do tema principal. E tamén nos vai dicir Lupe nesta entrevista que é o seu libro máis espiritual, xa que nestes anos de silencio volveu a Fisteus, a este lugar que, no que naceu, que vai ser moi importante en toda a súa obra. Ali vai realizar homilías poéticas dentro da misa, onde o público da aldea vai estar moi entregado. E, de feito, vai nos dicir que rezar é un estado de apertura para poder meditar e sentirnos en armonía co universo. Ben, Camuflaxe abrirá un novo camiño no que Lupe Gómez vai abandonar estes versos máis impulsivos que caracterizaban a súa primeira obra, e que dará paso, por exemplo, a libros como Fosforescencias, que é un libro de cartas, no que recolle pois correspondencia intercambiada con diferentes persoas. Tamén a uns poemarios que son moito máis comedidos e máis reflexivos, como poden ser Caracois de Belvís, No encanto do aire e Sílabas da peste. Estes tres libros constitúen para o crítico e académico Ramón Nicolás unha triloxía na que Lupe fixa o ollar na cidade de Compostela e nos pequenos elementos do día a día que ali existe. Camuflaxe abre tamén a veda dos premios, xa que durante esta última, a partir de 2017, Lupe Gómez conseguirá numerosos premios como o Selic de Santiago, o Premio Rosalía de Castro, o Premio Fiz Vergara e o Manuel Eiras Pulpeiro 2 veces, o último hai apenas unhas semanas, en 2023, cun libro que non está publicado, que é Salón de Ti. Ben, bueno, estos minutos foron un pouco para introducir a obra de Lupe Gómez para aquelas persoas que tal vez non a coñezan. Xa pensando un pouco no contexto do cotián, en análises relativas ao contexto europeo, hai varios autores, como por exemplo Margulis, Huysen ou Lefebvre, que sitúan esta explosión da arte do cotián no período posterior ás guerras mundiais. Porque eles van dicir que neste momento sobrevivir deixou de ser a actividade diaria principal e, polo tanto, o mundo artístico puido comezar a prestar atención a cousas máis banais ou máis pequenas. De feito, Margulis vai nos dicir que entre os anos 40 e 70 vai haber numerosas correntes de pensamento como a fenomenoloxía, o existencialismo, o feminismo, que de alguna forma van a topar no cotián o seu obxecto de estudo ou de alguna forma un estandarte para reivindicarse. E de feito, Margulis estuda sobre todo o cine, o cotián desde o campo do cine. O que nos vai dicir esta autora é que incluso no realismo que aparece no cine, por exemplo, o cotián é un dos motivos principais. Por lo tanto, ela considera que o cotián está moi presente durante esta época despois das guerras. Que pasa? Que non é posible afirmar que a literatura galega participase desta explosión diaria nestas épocas, xa que este período histórico temos que recordar que se desenvolve baixo influencia dunha dictadura e, polo tanto, non nos permitía o discurso poético, non permitía fixarse nestes elementos máis pequenos da vida diaria, senón que, de alguna forma,
desde o campo artístico tamén se buscaba unha resistencia a este discurso hexemónico que era o discurso da ditadura. Polo tanto, nestas épocas non imos ter esta explosión do cotián que sí que pode aparecer noutros países de Europa e será necesario agardar ata a década. Bueno, podemos situálo xa, podemos dicir que comeza en 1975, pero que a verdadeira explosión do cotián ocorrerá arredor da década dos 90. Durante as décadas dos 70 e dos 80 vanse xerando un conxunto de cambios que, de alguna forma, preparan o terreo para esta eclosión do cotián que se vai dar man na década dos 90, sobre todo, dun grupo de autoras, dun grupo de mulleres poetas que van intentar rachar co canon, con todo establecido, e van intentar instaurar tamén unha nova forma de entender a poesía. Polo tanto, o cotián, no caso galego, é tardío e tamén vai da man, eu creo, de voces femininas, sobre todo, de voces de mulleres. Ben, entón, na última década do século XX en Galicia, aparecerá un grupo de autoras que van reivindicar o seu espazo dentro do canon, dentro da historia, e que van reivindicar un papel activo na construción da nación. Elena González vai nos falar dun estourido de novas poetas que nos 90 deslumbran polo risco das súas propostas, que van deixar abraiados o público e máis os xestores do canon e que van intervir nas expectativas creadas nos lectores de galego. Pero bueno, ela tamén anota, de feito, que non debemos esquecer pois que este estourido ocorre por todo este traballo de normalización e de reclamacións que van realizar estas mulleres ao longo dos 70, pero sobre todo tamén dos 80. Polo tanto, durante a década dos 90, da man, perdón, vou pasar, teño un slide do PowerPoint, aquí. Entón, durante a década dos 90, da man destas mulleres que eran escoitadas por primeira vez, van aparecer temas, pois como por exemplo, temas recorrentes vinculados ao corpo, sobre todo ao corpo feminino, procesos vinculados á menstruación, vaise nos falar da maternidade, por exemplo, da xestación. Tamén van aparecer novas temáticas non tratadas na literatura ata ese momento, e tamén novos espazos. Vai ser moi importante a forma na que estas autoras nos introducen, por exemplo, en espazos que foran considerados pois espazos tradicionalmente femininos e que por iso non chegaran ao campo literario, como pode ser o caso da cociña ou da casa en xeral, non? Vai haber unha visión moi importante destes espazos familiares, destes espazos vinculados ao mundo diario. Para Dolores Vilavedra, esta mudanza que hai na década dos 90, viu parella tamén por un conxunto de factores que axudaron a configurar este novo panorama. Ela nos vai falar sobre todo do rexeitamento o modelo anterior, que vai ser esta coñecida como xeración dos 80, aínda que isto adquire moitos matices, claro. Pero bueno, en xeral temos un grupo de autores que durante os anos 80 se van a erixir como esta xeración dos 80, e que tiña un discurso virado cara a un lector culto, cara a unhas preocupacións formais do texto, que a miúdo daban como resultado un poema moi hermético, moi complexo. E como reacción a esta estética culturalista, vai aparecer na década dos 90, que vai intentar rachar con este patrón, e vai aparecer un achegamento a unha retórica natural, un afastamento de tópicos herdados, e, polo tanto, un achegamento a un discurso moito máis vinculado ao cotián e ao mundo diario. Outros dous estudosos tamén da historia da literatura, como son Anxo Gómez Sánchez e Mercedes Queixastás, matizan que este afastamento da expresión requintada, este afán excesivamente culturalista, vai ir en beneficio dun léxico cotián e directo que aproxime o poema ao leitor. Así será fundamental a idea da comunicación, tamén a reflexión sobre a palabra, sobre a linguaxe, esta reflexión metapoética que vai aparecer continuamente nas autoras das do 90 e, moi concretamente, tamén en Lugo. Por último, gustaríame sinalar tamén outro elemento que a mí me parece fundamental para entender este cambio de paradigma na arte e como se facilitou o terreo para a chegada do cotián e que aparecese o cotián na literatura, que o tema da apertura ao orientalismo. E aquí necesito matizar dúas cousas antes de nada.
Primeiro, que falar de orientalismo é, xa de primeira, é difícil, porque así como non existe unha única visión do mundo occidental, tampouco existe unha única visión do mundo oriental, non? Entón, imos estar falando, sobre todo, pois, dunha visión do mundo moi influenciada polo budismo Zen, que de alguna forma se vai introducir tamén na cultura e na literatura galega. En segundo lugar, outra matización que me gustaría facer é que, obviamente, xa existiran contactos anteriores entre Oriente e Occidente, pero sí que é certo que, en xeral, os achegamentos que se fixeron sempre ao orientalismo desde a literatura galega eran os achegamentos baixo a idea do exotismo, do raro, daquilo que se afastaba por completo do que era a nosa vida. E, polo tanto, por exemplo, temos aquí o caso de Vicente Risco, non? Que sí que se vai a chegar a... O, sí que vai ter influencias do orientalismo, pero máis ben como un discurso pois iso, do exótico, do diferente, e non tanto como unha integración destes valores tamén como unha forma de existir. No caso galego, bueno, isto ainda é unha investigación que estou facendo, pero de momento, así un primeiro exemplo que atopei dunha figura que se achegue ao orientalismo vai ser o Xio Novoneira, en 1955, que vai tratar de alguna forma un achegamento ao haiku, e un achegamento a certos valores orientais tamén, de convivir coa natureza, de alguna forma de silencio, de contención do verso, que é interesante tamén salientar que Lupe Gómez vai ser unha grandísima lectora do Xio Novoneira. Por lo tanto, vemos como hai tamén aí unha certa vinculación. Pero sí que é certo que a finais do século XX tamén vai haber moitos máis contactos con esta cultura oriental desde todos os ámbitos, non? Pois desde o plano estético, do plano tecnolóxico, incluso a través de prácticas que profundizan a visión deste budismo zen, como pode ser pois, o caso da disciplina do yoga, que se comeza a popularizar, por exemplo, nas urbes galegas a finais do século XX tamén. Por lo tanto, vemos como este achegamento moito máis próximo a esta cosmovisión oriental que, de alguna forma, se vai reproducir tamén nas expresións artísticas. En termos literarios, porque, bueno, non sei se hai moito coñecemento sobre o Zen, pero en termos literarios, o Zen concíbese como unha arte sen artificio, con certa espontaneidade no acto creativo e con algúns tópicos como os que coloco aí nesa enumeración que podedes ver na presentación. En primeiro lugar, o eloxo do pouco, é dicir, un retorno ao simple, unha preferencia por cousas en brillo, identificando sobre todo, por exemplo, o proceso da escrita, co proceso do vagabundo, do ermitaño. E como vos dicía, durante estes 6 anos nos que Lupe Gómez permaneceu illada, permaneceu sen publicar, vai de alguna forma reconectar con este lado máis espiritual tamén, vai estar un pouco illada do mundo cultural tamén, vai ter un pouco esta postura da ermitaña que escribe desde ese lugar que é Fisteus, non? Desde ese lugar desde onde contempla o mundo. Ademais, tamén é moi importante a apoloxía do silencio, é dicir, o silencio vai ser unha vía privilexiada de introspección e o silencio tamén vai ser moi importante, sobre todo nestas últimas obras, a partir de Camuflaxe, nestas últimas obras de Lupe Gómez. En terceiro lugar, tamén o encontro coa natureza, é dicir, a contemplación da natureza en detrimento da acción, unha abordaxe espontánea, unha poesía que celebra a natureza e que busca integrarse nela, en vez de imitala ou en vez de buscar a mímese, como vai ocorrer en moitos casos ao longo de toda a tradición occidental. Isto vémolo pois, en Camuflaxe, por exemplo, xa houve varios estudos nos que se vía unha abordaxe da ecopoética neste texto, como Lupe Gómez de alguna forma integra, de alguna forma representa este corpo de muller con este corpo natural. Outra característica é a perpetuación do instante por vía da palabra, é dicir, a devoción do presente e do inmediato, que tamén vai ser algo fundamental para o cotián, ¿no? De alguna forma o cotián é sempre o inmediato aquilo que está ocorrendo neste momento, no presente. Tamén vai ser moi importante a idea da transición
e da extinción dos polos, é dicir, como hai unha disolución das diferenzas, dos binarismos, que funcionan moito na literatura occidental e que na literatura oriental non están tan presentes. E que eu creo que tamén é fundamental para entender a literatura do cotidiano, como a literatura do cotidiano, de alguna forma, dilúe estas diferenzas entre, pues, por exemplo, arte e vida, para comezar. Tamén é importante a visión do tempo. Mentres que na poesía occidental o tempo se ve de unha forma linear, en Oriente imos ter unha visión circular onde o que importa é, como dicía antes, o instante, o presente, que vai ser algo moi importante para esta literatura que busque relacionarse coa vida diaria. E por último tamén unha visión híbrida da literatura, unha literatura que se mestura con outros discursos, pois como fotografías, con outro tipo de medios e con outro tipo de discursos tamén, pois como diálogos da vida diaria. Isto é algo que imos ver, por exemplo, en libros como En sílabas da peste aparecen conversas, simplemente de alguna forma estas conversas que se introducen tamén xunto ao verso e xunto a un discurso tradicionalmente poético. Eu creo que esta a influencia deste pensamento occidental é moi importante desde o momento no que a última publicación de Lupe Gómez que temos actualmente titúlase Montaña Yoga, é dicir, está de alguna forma xa referíndose a este tipo de prácticas, como é a práctica da yoga, que vou ler a dedicatoria, porque o texto, a dedicatoria deste libro di: a miña profesora Julia Ferro, a nai das montañas, escoitando o río da súa voz, aprendín voz de yoga natural durante uns 15 anos, nos Basquiños e na Almácida. É dicir, o libro está dedicado a súa profesora de yoga. Por lo tanto, vemos como hai unha influencia moi grande en Lupe Gómez de todo este pensamento occidental. Ben, entón, durante os próximos minutos vou presentar agora estes dous textos. Ambos son textos do libro Os teus dedos nas miñas bragas con regra. O que vou intentar é pensar que hai de cotián nestes textos, non? Vou intentar, de alguna forma, mostrar por que podemos dicir que Lupe Gómez é unha boa representante da poesía do cotián. Entón, o primeiro poema que vou utilizar, collín estes dous textos porque creo que son breves e que, de alguna forma, nos axudan a entender todo o que quero expor. Entón, di así, o primeiro texto: sentarme soa no meu pupitre coa miña braga con regra. E o segundo texto vai dicir: os rapaces métennos man, e como se unha parte do meu corpo fose deles. Tamén hai un, José Luis, que corre moito e fai no río. Ben, se lle preguntase ao público se sinten que hai algo de cotiar nestes versos, probablemente a resposta maioritaria sería un sí. Non sei que pensa este público, pero eu creo que a sensación que nos deixan estes textos é que hai algo que nos leva ao cotiao, ao diario, nestes dous poemas. Pero agora, se xa instase a este mesmo público a definir ou a delimitar onde está exactamente o cotián nestes dous poemas, imagino que aumentarían as diferenzas, as dúbidas, perdón, e que sería difícil delimitarlo de outros conceptos como, por exemplo, rutina, banal. Sería difícil colocar ese límite, non, sobre que é o cotián, onde está o cotián realmente nestes dous textos. O certo é que parece que o mundo da crítica e o mundo da academia non acompañaron nos inicios este achegamento entre vida diaria e arte. Houve un certo rexeitamento nestas primeiras mostras, sobre todo nestas mostras que dicía xa a mediados do século XX en todo o contexto europeo. Parece que vai haber un certo rexeitamento, non, a estas mostras. É que a academia ou a crítica non conseguiu acompañar, non conseguiu dar ferramentas para identificar estas obras de arte, para chegarse a este arte ou a esta literatura que, de alguna forma, se unía coa vida diaria. Pero sí que houve varios estudosos que desde diferentes correntes de pensamento
desde a socioloxía, por exemplo, desde a filosofía, desde a estética, e tamén desde o pensamento marxista. Para o pensamento marxista o cotián vai ser moi importante. E sí que houve certos críticos, certas voces que, de alguna forma, intentaron reflexionar sobre este concepto. Unhas figuras que máis doita nomear cando se fala do cotián é a de Henri Lefebvre, xa que creou tres volumes grandes dedicados, titulados Crítica a la vida cotidiana. Pero o certo é que eu, particularmente para a miña investigación, as achegas que me parecen máis interesantes son as de Maurice Blanchot, que vai analizar o tema do cotián desde unha perspectiva, desde unha postura moi próxima á filosofía heideggeriana. Para Blanchot, o cotián vai ser o imperceptible, o automático, o inabarcable, o inclasificable, e, polo tanto, aquilo que se escapa a toda definición. Para Blanchot, é imposible falar do cotián sen acabar contradicíndonos a nós mesmos. Porque, se queremos definir ou catalogar que é o cotián, o que acabamos dicindo é, pois cotián é aquilo que non é traballo, nin ocio, nin familia, aínda sabendo que tanto o traballo, o ocio ou a familia poden facer parte do noso cotián, poden ser parte da nosa vida diaria. Polo tanto, dar unha definición de o cotián e isto é unha tarefa moi complexa e unha tarefa que Blanchot considera imposible. Porque sempre que queremos dar unha definición, acabamos quedando con residuos, con aquilo que non entra en ningunha outra categoría, con aquilo que non sabemos como definir. E, de feito, isto que nos di Blanchot é o que lle pasou a moitas das figuras máis importantes da estética do cotián, que é unha subdisciplina estética que bueno, tivo, sobre todo, importancia a partir do século XXI. Foron varias persoas que intentaron, de alguna forma, definir que era o cotián e acabaron dando unha definición que se baseaba na en negativo, e dicir, o cotián é o que non é nin arte nin natureza, ou, de alguna forma, unha definición moi abstracta que non encaixaba. Temos o caso de Thomas Leddy, por exemplo, que é unha figura das máis representativas deste movimento no mundo anglosaxón, e que nos vai dicir que, bueno, que non temos que tomar isto de cotían literalmente, e hai que pensalo na palabra en inglés, non? En inglés é everyday life. Entón, el dinos que, bueno, este everyday non hai que tomalo literalmente, non implica que sexa algo que haxa que facer todos os días, senón que para él everyday ten que ver con aquilo que non é nin belas artes nin natureza. Como digo, esta definición funciona só en negativo e ademais coloca unha fronteira moi clara entre arte, natureza e vida, que creo que é xusto unha fronteira que a poesía do cotián consigue tirar. É dicir, de alguna forma, esta poesía do cotián consigue integrar todos estes elementos, creo que Lupe Gómez é un bo exemplo disto, como consegue de alguna forma integrar esta vida diaria, a arte e a natureza nun mesmo texto, nun mesmo poema. Polo tanto, esta definición creo que é moi conflictiva. O mesmo lle pasou a representante no mundo hispánico, que é a mexicana Katia Mandoki, que vai crear un termo para falar do cotián que é prosaica. Ela define a prosaica como todo o que non é poética. E poética aquí temos que entenderlo en termos aristotélicos, e dicir como arte en xeral, non? Por lo tanto, para ela, prosaica ou cotián é todo o que non é poética. De novo, é unha definición negativa, unha definición que separa a vida e o poema. Ben, entón, o problema está, como nos dicía Blanchot, en saber como nos podemos aproximar o cotián sen perdelo. No ano 2017, a investigadora portuguesa Rosa María Martelo preguntouse sobre o significado da palabra realidade. Bueno, ela estaba facendo un estudo sobre a representación da realidade en poetas contemporáneos. A pregunta era, é a mesma realidade a de Cesario Verde que a realidade de Manuel de Freitas? É dicir, é aí unha realidade diferente ou estamos falando
do mesmo termo. Perdón. Bueno, ela chega á conclusión de que a única forma de definir a realidade é mediante a tautoloxía, realidade é realidade. Porque non hai ninguna outra definición para a realidade que se axuste a aquilo que é a realidade nos poemas de Cesáreo Verde e de Manuel de Freitas. Por lo tanto, ela dinos que temos que utilizar esta tautoloxía. Eu creo que é algo que nos ocorre co cotián. Cando queremos buscar o cotián nos textos, só podemos acabar dicindo, pois cotián é o cotián nestes poemas. Non, non podemos dar unha definición de o cotián é aquilo sen acabar caendo pois, en contradicións ou, en, ou como dicía anteriormente, en definicións moi parciais. Martelo vais a afastar entón desta concepción bartesiana da realidade que entende que a realidade é un sistema de representación ou de imitación do mundo, ela vais a coller, vais a percibir máis ben como un sistema de recoñecemento por parte do lector. Polo tanto, a realidade xa non está en como o poeta imita o noso mundo, senón en como o lector percibe que ali hai algo de realidade. Ela considera que isto se fai a partir dun conxunto de mecanismos que van a aparecer no texto, é que nos crean unha sensación dun mundo habitual ou dunha falta de extrañamento. Non? Percibimos ali cousas que, de alguna forma, sentimos que existen tamén no noso día a día. Eu creo que, da mesma forma, podemos dicir que o cotián nos autores non está na forma en como imitan o seu día a día, como reproducen literalmente, senón en como hai ali no poema uns certos mecanismos que o lectorado vai recoller e de alguma forma vai sentir como cotián, vai sentir que ali hai algo que forma parte do seu día a día ou algo que se recoñece con coas cousas que ocorren no seu día a día. Vale, eu chamarei a estes mecanismos fendas de cotidianidade, non? É dicir, como estes, como no texto hai certas fendas que no lectorado nos fan sentir esta sensación de cotián. Entón, nestes dous textos que coloquei aí, estes dous textos de os teus dedos nas miñas bragas con reta, que fendas do cotián atopamos? Que mecanismos coloca a poeta ou que mecanismos ten o texto que nos fan sentir que estamos ante elementos da nosa vida diaria? Bueno, hai varios, pero non me vai dar tempo a explicarlos todos, entón prefiro centrarme só en tres, que van ser a linguaxe común, a rutina e o lugar. Entón, unha primeira forma na que podemos percibir isto é a partir da linguaxe común. Tal e como podemos ler nestes dous textos anteriores, temos unha sintaxe, un léxico que poderían facer parte do noso día a día, non? Están afastados daquele ideal tradicional de que a linguaxe poética ten que ser algo distinto á linguaxe ordinaria ou ten que ser unha linguaxe requintada, e a poeta o que nos vai colocar aquí pois son frases que poderíamos pronunciar nos no noso día a día. Alén diso, imos ter tamén unha mistura de discursos que moitas veces se presentan nos textos de Lupe Gómez. Temos, por exemplo, a veces case un estilo diarístico, case confesións, non poderíamos dicir, case como se a poeta estivese escribindo no seu diario o que lle ocorría no colexo cada día. Por outra banda, tamén é moi importante sinalar que hai unha continua procura de afastarse dun discurso hexemónico e masculinizante que oprime as mulleres e contra o que Lupe se vai intentar rebelar ao longo de toda a súa obra. Esta rebelión lingüística pode ocorrer en dous niveis, no temático e no estrutural. Vou citar aquí un poema de pornografía que se titula Desobediencia e que me parece moi importante, non, para entender esta rebelión lingüística. O poema di así: racho a garganta que fixeron penetrar no meu corpo. Ben, estes versos teñen moita forza e van nos levar a unha dobre lectura, non? Esta pode ser lido, por exemplo, desde, por un lado, desde unha postura nacionalista, entendendo que é unha loita contra a imposición do idioma español en Galicia,
Por lo tanto, esta sería unha das, das primeiras linguas que fixeron penetrar no corpo do eu poético, pero tamén pode ser unha boa mostra de como as mulleres sinten que están a usar unha lingua que lle sea allea, unha lingua creada por homes, cun léxico moi masculinizante, e que non contempla o discurso feminino, que non contempla este eu feminino que Lupe Gómez vai intentar colocar nos seus poemas. É unha lingua imposta, penetrada no corpo feminino, esta idea da penetración tamén penso que nos leva a esta lectura, non? A esta lectura contra este discurso hexemónico masculino. É unha lingua que foi introducida con violencia, incluso cunha violencia que pode ser a do silencio, dicir, a violencia de non deixar falar. É, polo tanto, unha lingua da patria que non oíu as mulleres. O único que queda ante isto, a única posición que ten a poeta ante isto é rachar a garganta, dicir, romper con este discurso patriarcal coa mesma violencia coa que lle foi imposto. Pero alén de manifestar esta, no nivel temático esta loita contra o idioma, os seus versos tamén van romper estruturalmente cunha poesía e unha linguaxe que foi atribuída ás mulleres secularmente, non? Que era a idea dunha linguaxe dócil, unha linguaxe sentimental. Como vemos, estes poemas que coloquei aquí son bastante violentos, son poemas que son poemas moi curtos, case sen verbos, cheos de palabras incorrectas, como poden ser palabras que en principio non forman parte dun discurso normativo, como poden ser a palabra regra, ou, por exemplo, a palabra puta, que tamén introduce continuamente na súa obra. Por lo tanto, estamos ante unha lingua que sae do corpo da poeta coa mesma rabia coa que lle foi imposta, non? Así como no prólogo de pornografía nos dicía que quería exporse, que quería expir o seu corpo, de alguna forma tamén vai ter unha lingua libre, provocativa, que busque romper con todos estes padróns establecidos. Pero alén de romper co discurso patriarcal mediante a violencia, tamén o vai facer revalorizando discursos lingüísticos que estaban asociados ás mulleres e que, polo tanto, foron desprezados por iso, como poden ser pois este estilo diarístico do que falei, os diálogos, como digo, ese exemplo que coloquei de Sílabas da Peste, non? Como un dos poemas é simplemente unha conversa de dúas veciñas de Lupe Gómez. Estas conversas, esta idea de que o poema escoita esas voces que nunca apareceron na poesía, ou como pode ser o exemplo das cartas. Tamén as cartas están moi asociadas a un discurso do privado, a un discurso feminino, e non tanto a un discurso público e valorado como pode ser o discurso poético. Ela, de alguna forma, tamén vai romper con esta idea dunha linguaxe patriarcal e dunha linguaxe poética patriarcal a través de introducir todos estes discursos lingüísticos que xeralmente non aparecen nos textos. Ben, outra das... a segunda fenda que nos coloca esta autora é a da rutina. É dicir, a autora vai nos falar aquí de accións que non, en principio non son extraordinarias, non teñen nada de especial, non son actos heroicos, senón que, todo o contrario, son accións comuns, repetitivas, propias do día a día da poeta. Nestes dous textos que aquí coloco, temos unha rutina vinculada, por un lado, os procesos corporais cíclicos da muller, que tamén aquí nos leva a idea do hábito, do rutinario, do cíclico, do repetitivo e do banal tamén, daquilo pequeno, que en principio non se ten en conta, este é o caso da menstruación. E por outro lado, temos tamén unha rutina vinculada a hábitos sociais. Estes hábitos sociais poden estar, por exemplo, en como os rapaces consideran tan normal correr e facer rir as rapazas como abusar do corpo delas sen o seu consentimento. É dicir, estamos ante unha sociedade que normaliza este tipo de accións e que Lupe Gómez vai querer, de alguna forma, cuestionar ou, de alguna forma, mostrar mediante a súa poesía, non? Como estes hábitos sociais estaban integrados no día a día das escolas
este abuso do, por parte dos nenos do corpo das, das súas compañeras de clase, e como ela nos expón este caso, nos expón estes hábitos, é como unha forma de cuestionarnos este día a día, cuestionarnos os nosos hábitos como sociedade. Perdón. Aquí podemos entender tamén que emerxe entón unha función política na poesía do cotián que é a de alertar sobre aquelas partes da nosa sociedade que non funcionan ben ou sobre as que debemos reflexionar, non? Como son este tipo de hábitos. Ben, o terceira, a terceira fenda do cotián que podemos atopar nestes textos é o lugar. Ben, a que me refiro con lugar? Hai un investigador da estética do cotián que se chama Arto Apala que nos vai dicir que o lugar é un termo construído culturalmente que toma como referencia o noso corpo e que nos remite a idea da fixeza. É dicir, remítenos a idea de que pertencemos a ese lugar e non a outro lugar. Isto podemos velo moi ben neste poema que aquí coloco, porque a nena sabemos que está no seu pupitre, isto é, no seu lugar, e que se estivese noutra mesa, estaría fora de lugar, dentro de clase. Polo tanto, a autora está nos remitindo tamén a ese lugar, a ese espazo que corporalmente habitamos a miúdo e que forma parte da nosa vida diaria. Estes dous poemas reflexionan sobre o espazo da clase, reflexionan sobre ese pupitre da nena, pero nos libros de Lupe, na obra en xeral, temos tamén outros dous espazos que van ser moi importantes, que son o espazo da casa e o espazo da aldea. Como dixen antes, presentei Fisteus, porque Fisteus vai ser un tema importantísimo na obra de Lupe Gómez. Fisteus vai ser un deses lugares os que a autora recorre continuamente e que a miúdo aparece no seu texto. Prodúcese case sempre na súa poesía unha vinculación entre o corpo da poeta e o corpo da nación tamén, que vai ser unha das formas nas que Lupe vai cuestionar este discurso nacionalista, cuestionar o discurso patriarcal tamén, e o discurso social en xeral, a través de iso, vincular o seu corpo co corpo da nación, que están ambos oprimidos e ambos con ganas de liberarse. Vai voltar continuamente a estes espazos naturais, a aldea, que son espazos que definen o noso, o seu mundo diario e tamén a súa identidade, é dicir, son espazos continuamente en constante perda, constantemente ameazados, de alguna forma isto lle vai permitir tamén reflexionar sobre a súa identidade, sobre, e tamén sobre Galicia, non? Unha Galicia sempre ameazada, sempre en constante decadencia, en constante perda. O territorio, o lugar que construe Lupe nos seus textos, sempre é unha prolongación do seu organismo, unha interacción entre o interior e o exterior. Entón, de alguna forma, este eu poético vincúlase con todo o seu entorno, non? Hai unha continua vinculación entre o dentro e o fora. A súa vez, a casa, que tamén digo que é moi, moi importante por... de novo como construción identitaria, como espazo onde está a súa familia, como espazo de crecemento, e tamén como espazo fronteirizo entre pasado, presente e futuro. De alguna forma, esa casa na que ela naceu e creceu, que configura ese eu que é actualmente, e que tamén lle fai pensar sobre que futuro lle espera, non? A unha casa que está en ruínas, a unha aldea que está... que está en decadencia, comenzando a estar abandonada, e dicir, cal é o futuro de Galicia, cal é o futuro tamén deste eu poético. Ben, a modo de conclusión, xa porque penso que xa máis ou menos estou nos minutos, penso que para unha poesía que fala do concreto, do sinxelo, do diario, necesitamos que a crítica participe tamén desta modestia, que teñas ferramentas para captar as mensaxes do texto, achegarse a este tránsito e fluir con esta poesía do cotián. Esta poesía non se vai construir con leis prediseñadas, cun único significado, senón que se crea mediante pequenos instantes que xiran arredor
das emocións, do concreto, do próximo, do estético. E por iso, por exemplo, vou falar aquí do antropólogo francés Mazzesoli, que vai ser moi crítico con todos os seus compañeros de socioloxía e de antropoloxía, que a miúdo pretendían estudar fenómenos separándoos da súa vivencia, non? Transferindo para esferas separadas e superiores, nas que o fenómeno que estudaban, que era a vida diaria, este cotián, de alguna forma desaparece. Por lo tanto, Mazzesoli vai nos dicir que se a academia non consigue participar desta vida diaria, está abocada a perder o traballo de estudo, porque queda desconectada daquilo que quere estudar. O que quere estudar desaparece dos seus textos. Entón, eu creo que para que isto non ocorra, para participar destes textos, temos que comenzar por cuestionarnos as verdades históricas, as tradicionais categorías de análise. Para iso, vou mostrar un fragmento deste poema de Camuflaxe. Aquí. Neste poema, Lupe Gómez preséntanos a súa nai como unha muller sen idioma, cun mundo que non existía nos mapas e cunhas entrañas totalmente secundarias, invisibles. O poema di así: falabas co médico sen usar palabras, non tiñas idioma. A historia cortou cun coitelo interior a beleza dos teus beizos. O teu mundo non existía nos mapas, as túas entrañas eran totalmente secundarias, invisibles. É dicir, a protagonista deste texto foi invisibilizada nos grandes discursos da historia. Estamos ante, bueno, o que poderíamos considerar un suxeito subalterno, non tanto porque non teña capacidade de falar, senón porque non foi escoitada, porque ninguén quiso escoitar, a ninguén lle interesou escoitar o que dicía esta persoa. Para Guy Debord, desde unha postura marxista, unha renovación do panorama político pasa obrigatoriamente por cuestionarnos o cotián e por introducir o cotián como categoría de análise. Para él, o cotián está absolutamente alineado co sistema, absolutamente automatizado, polo tanto, necesitamos desautomatizalo, necesitamos reflexionar sobre él e introducilo como categoría de análise, como unha forma de liberar a aquelas clases máis desfavorecidas. Penso que a poesía do cotián, a miúdo, introduce esta categoría de análise, escoita esas voces, busca crear un espazo para estas persoas que nunca apareceron nos poemas, para estas persoas que nunca foron escoitadas. Polo tanto, enfrontarnos a este tipo de textos implica resignificar ou aplicar con moito cuidado categorías como historia, como nación, porque de non facelo, probablemente esteamos silenciando de novo a todas aquelas persoas que foron escoitadas nestes textos. O segundo elemento, con isto sí que xa remato, o segundo elemento que penso que temos que ter en conta para analizar estes textos tamén é desxerarquizar o pensamento. Neste outro poema, tamén de Camuflaxe, un pouco máis adiante no libro, vaise nos presentar a esta nai de novo, continúa falando a súa nai, nun texto que nos di: quitabas diante de nosa roupa, o teu corpo aparecía radiante, o meu pai fumaba e mirábate, espíaste con elegancia, semellabas feliz nun mundo moi pequeno, un universo sen libros de lingua galega, historia da arte ou matemáticas. É dicir, o poema de Lupe preséntanos a este corpo nai que vive nun mundo pequeno, un mundo sen libros escolares, sen teoría, pero que non por iso deixa de gardar coñecemento, non por iso deixa de ser unha persoa que incluso é presentada como unha persoa feliz. A autora vai nos propor unha desxerarquización do coñecemento, que creo que é algo que tamén ocorre moitísimo nos textos nos que atopamos esta relación entre a vida e a arte, non? Entre a vida diaria e a literatura. Hai unha desxerarquización do coñecemento. O que fai Lupe aquí é convertir en obxecto poético a nai, en poñer no centro do poema unha acción tan banal, tan ordinaria, como desvestirse polas noites. Propón unha humildade na que os libros de texto non son máis importantes que esa nai desvestíndose, non? É dicir, a nai non forma parte dese mundo teórico, dese mundo académico,
pero ainda así é o centro do poema, aquilo que Lupe quere sinalar. O texto preséntasenos como un espazo horizontal, sen xerarquías, non hai unha xerarquía entre o racional, o artístico ou o vivencial, senón que nos obriga a pensar sobre a forma na que habitualmente nos achegamos os textos e que ferramentas necesitamos para non acabar reserarquizando estes conceptos, non? Para non crear unha xerarquía onde a poeta intentou quitar. Bueno, isto é todo. Teño aquí unha pequena bibliografía, unha selección de textos, en realidad, non están todos os que utilicei, pero simplemente por se alguén interesa algúns dos libros que mencionei. Ese non está aquí, podes preguntar, e igual non teño referencias xusto aquí, pero podo enviármolas. Isto é todo. Moitas grazas pola atención. Grazas a ti. Paso entón a abrir a quenda de preguntas. Mais quería antes agradecer en nome do Centro de Estudos Galegos da Universidade do Algarve como organizador da actividade e dos centros de Varsovia e do País Vasco como colaboradores, primeiro a Antía por estar hoxe aquí connosco e a chegarnos á obra de Lupe Gómez e a todos vós por participar hoxe connosco. E penso que xa vin algunha man levantada, creo que María, doulle entón paso. Eu estaba aplaudindo, pero en principio tamén quero falar. Non quero falar, pues, pero grazas. Estaba aplaudindo porque é lógico. Bueno, quería agradecer sobre todo a Antía por tan desinteresadamente participar connosco e traernos a unha autora moi descoñecida para os nosos alumnos e inclusive para moitas veces para algúns de nós. Creo que iso é moi, moi, moi importante. Eu quería só colocar algunhas cousas así que me parecen interesantes, Antía, sobre todo porque falas do cotián constantemente, das moitísimas referencias, moitísimas definicións do cotián, pero a mí gustaríame que para a túa tese, por exemplo, que aspectos ti tiveches en conta e que diferenza, se ves alguna, entre o tratamento do cotián, entre estos autores que dixeches o teu corpus portugués e galego, iso por un lado. Segundo, por que esa mudanza, se o podes decir, entre poesía e poética? E despois só quería facer un par de comentarios de voto propio sobre isto, que en nada están cuestionando todo o que dixete, solo por comentar. En canto ao orientalismo do que falabas, que me interesou moito esa parte, lembroume no momento en que tú estabas falando das influencias orientais, etc., a veces difíciles de definir, pero lembreime de Vallinclán. E lembreime de Vallinclán porque é galego, a pesar de ter escrito en español, sobre todo porque Vallinclán tuvo unha influencia oriental fundamental coa teosofía, por exemplo. Para él foi moi importante, tanto na Lámpara Maravillosa como en Luces de Bohemia, o uso de vocabulario relacionado coa mística, coas teorías místicas, etc. Creo que temos unha tradición hispana bastante importante e europea, por suposto. Despois, creo que o cotián, desde o meu punto de vista, e isto xa é algo persoal, creo que estuvo sempre presente en toda a literatura e na pintura. Pensemos nos impresionistas. Por exemplo, se pensas nos impresionistas do século XIX, non poderíamos concebir o impresionismo sin ter en conta todo o cotiá, creo eu. A min, particularmente, e isto só é unha idea tamén persoal, pareceme que a poesía que tú nos presentaches hoxe de Lupe Gómez me parece sobre todo subversiva. Subversiva, creo que é a palabra. Porque creo que o cotiá que ela trata era un cotiá ao que non estábamos habituados. Falar de termos tan relacionados co ámbito femenino e co ámbito femenino do privado, do máis privado, daquilo que nunca se falou, do tabú, me parece que nese sentido é subversiva, é memoria, é nación, corpo-nación, efectivamente. Bueno, en principio non quero alongarme máis, só quería facer estes comentarios e esas dúas cuestións, si te saben respondelas. E, desde logo, parabéns, porque me encantou.
Pois moitísimas grazas polas preguntas, porque ademais está moi ben, porque son reflexións que tamén me axudan despois a min a hora de escribir a tese, non? E tamén de ter en conta cuestións que a veces non pensara sobre elas. Ben, penso que o primeiro que me preguntabas era sobre o cotián, non? Sobre este termo do cotián. Realmente é moi curioso porque, por exemplo, nesta subdisciplina da estética do cotián da que falei, hai moitísimos manuais que pasan moitas páxinas falando do cotián, pero ninguén é capaz de definilo. Realmente, case ninguén é capaz de achegar unha definición de aquilo que é cotián. Por iso me gustou tanto o aproximamento de Maurice Blanchot, porque creo que esta idea de realmente non podemos dar unha definición porque o cotián é aquilo que está ocorrendo neste momento. En o momento no que intentas encaixar, no momento no que intentas parar, estás perdendo ese fluir, esa espontaneidade que forma parte da propia idea do cotián, ¿no? Un pouco burda esta metáfora, pero penso un pouco na idea do río, ¿no? O río de por sí ten que estar fluindo. Se queres coller cun cubo un pouco de auga, pois tes auga do río, pero non tes o río como tal. Eu sinto que definir o cotián un pouco isto. O cotián é aquilo que está fluindo, aquilo que está ocorrendo, en o momento no que intentamos acoutar ou clasificar, estamos de alguna forma perdendo esa espontaneidade, esa inmediatez que está presente nesa idea do cotián. Entón, o meu achegamento é ese, pero como digo, hai moitas perspectivas. Por exemplo, para o marxismo, o cotián era unha categoría era fundamental, porque entendeu o cotián como o oposto ao poder, é dicir, o diario, o pequeno, como oposto o poderoso, o grande, aquilo que estaba nas persoas que tían poder, e, polo tanto, a liberación do povo pasaba un pouco por aí, pasaba por pensar sobre o día a día, sobre como obter estas ferramentas para liberarse. Entón, non sei se respondí exactamente o que me preguntabas, pero é un pouco esa idea, non? O que eu intento na tese, non intento dar unha definición como tal do que é o cotián, porque creo que é imposible se queremos entendelo como aquilo que está vivo, non? Aquilo que está ocorrendo, e polo tanto a análise que fago dos textos é a partir destas fendas, destas marquiñas, destes mecanismos de recoñecemento que penso que poden activar no lectorado a idea do cotián, é dicir, non tanto en como definen ou en como colocan, como representan a vida diaria, senón en como nos pensamos sobre a nosa vida diaria ou ler estes textos. Vou aproveitar para responder o que me dicías do subversivo de Lupe, porque creo que o cotián tamén ten bastante subversivo. Penso que non é só na poesía de Lupe, senón que a subversión pasa tamén por desautomatizar estes procesos, por colocarnos moitas veces fronte aos nosos hábitos, que é algo bastante doloroso, é dicir, é subversivo e é doloroso de alguna forma este colocarnos do outro lado, non? Este reflexionar sobre os nosos hábitos que poden ser mellores ou peores, neste intentar desautomatizar aquilo que de alguna forma está tan integrado na nosa vida sobre o que non pensamos, sobre o que non reflexionamos no día a día. E, por tanto, creo que o cotián ten este factor tamén de subversión, este factor de ruptura, sobre todo, de ruptura co aquilo que temos mecanizado, non? Entón, penso que cada poeta o fai de unha forma distinta. No caso de Lupe, pois é unha subversión, unha provocación moito máis explícita. Noutras poetas que estudo, por exemplo, Ana Luisa Amaral, penso que estes hábitos son máis a través do diálogo co canon ou de ir en busca daquilo que falta no canon literario, por exemplo, esas poñer as musas a falar, buscar esas voces femininas que non están, colocar a Inés e Pedro, estas dúas grandes figuras do imaginario portugués, colocalos como dous vellos desdentados, que leva un aparato no oído, e dicir, Inés agora é bella, necesita un aparato para o oído porque xa non escoita, e dicir, esta perda destes ideais da feminidade
cómo desautomatiza tamén, ¿no? Ese imaginario popular co que convivimos a diario e que moitas veces non reflexionamos sobre ele. Despois, en relación ao cambio de poesía e poética, no título, bueno, naceu un pouco este cambio, produciuse por unha conversa co meu director de tese, por Bogar Baltrus, que me suxeriu que poética, de alguna forma, tiña unha idea máis programática, é dicir, máis como a poética como se fose un grupo que propositadamente quixese tratar a idea do cotián, mentres que poesía de alguna forma me liberaba de ter que xustificar se realmente existía esta visión programática ou esta visión de grupo sobre o cotián. Por iso se deu este cambio, ¿no? Un pouco por non ter que, por evadir ese problema, porque a verdade, tampouco creo que haxa unha visión programática de grupo da xeración dos 90 de propositadamente querer facer unha poesía do cotián. Penso que máis pois factores que influíron neste pois, no tratamento da poesía que produciron estes cambios. Despois, en relación ao corpus, sí que noto moitas diferenzas, por exemplo, entre o tratamento do cotián nas mulleres e nos homes. As mulleres, por exemplo, Ana Luisa Amaral vai falar moito do que significa ser poeta e nai, que, por exemplo, é curioso, porque sabemos que Antón Reixa, que outros poetas que estudo, sabemos que é pai tamén. En cambio, nunca topei unha reflexión sobre o que significa ser poeta e pai e como isto influe no seu día a día. Que sí que é certo que, bueno, a súa abordaxe ao cotián é un pouco diferente, pero sí que penso que, polo xeral, a poesía do cotián nas mulleres está moitísimo máis vinculado ao cuidado. O cuidado dos fillos, o cuidado do medio, o cuidado da casa, o cuidado da natureza. E isto penso pois, tamén, por exemplo, nunha poeta como Adilia López, que é unha das grandes poetas da poesía do cotián, continuamente nos vai falar pois, de regar as plantas, de limpar a casa, deste tipo de procesos que implica un cuidado necesario para a existencia, vaya, de feito. Da poesía do cotián na obra de Lupe Gómez. Perdón? Un micro aberto. Ah, vale. Seguramente. Vale. Pensaba que era algún comentario. Ahí está. E despois, entre Portugal e Galicia, tamén atopo unha diferencia que sobre todo a nivel da crítica, penso que o cotián está moito máis tratado en Portugal que en Galicia. En parte, pois, por figuras, por iso, como Cesáreo Verde, figuras como Alexandre O'Neill, Adilia López, que foron creando xa un aparato crítico do cotián, pois, con estudosas como Rosa María Martelo, por exemplo, que é algo que penso que en Galicia non é tan común. Simplemente, o cotián aparece mencionado, sobre todo nas historias da literatura, nos estudos sobre a xeración dos 90, como unha liña temática. Pero penso que non se afonda moito máis alá, mentres que en Portugal sí que hai moita máis bibliografía xerada ao respecto. Vale, e xa penso que só me queda a idea do orientalismo. Pois en realidad non tive en conta Valle Inclán, é verdade, porque sí que estaba pensando sobre todo en autores que escribisen en galego, e polo tanto, pois non pensei tanto nesta figura. Pero esta parte, a verdade, que é a que está máis recente, a que está menos pechada, a que está máis en curso, e, polo tanto, sí que vou anotar anotei esta referencia porque me parece interesante para tela en conta, porque a verdade é que non pensara sobre isto. Non, a tía, xocho comentei porque me veo a mí na memoria. No momento que comentaste o orientalismo, inmediatamente, sabes, cando che ven a memoria un autor sabes que tratou... Sí, pero bueno, que sí que pode ser unha forma de unha vía para tamén pensar sobre isto, porque tampouco atopei moita cousa sobre o orientalismo na literatura galega. Entón, pois, probablemente tamén poida atopar referencias interesantes aquí. Así que moitas grazas.
con la referencia. No sé si te dice algo, pienso que respondí a todo. Sí, muchas gracias. Gracias. Pois, continuamos, non sei, non estou vendo, non sei se alguén máis quere preguntar, facer alguna chega. Alguén? Eu realmente non teño así preguntas, porque non estou moi formada no tema, entón dixen, vou esperar a ver se para alguén, porque realmente non me vexo así. Vai, espera, vou pechar o micro. Agora, escoitaseme mellor, creo. Vai, que senón escoito moi de fondo. Pero eu máis que unha pregunta, me pareceme moi interesante a idea que se xera en torno ao círculo, porque falabas de que na poesía do cotián hai un círculo en canto á temporalidade, non? Que é o importante o presente, pero eu vexo que tamén hai como un círculo no sentido de bucle coa propia definición, porque para definir unha cousa tens que volver ao punto de inicio, entón é un círculo constante en toda a teoría, se se pode chamar teoría, pero en toda a teoría da poesía do cotián. E pareceme moi, moi interesante porque eu nunca o pensar así. A min gustame moito máis as obras que falan pois do que das cousas máis pequenas, por así dicir, non? Da naturaleza, do día a día. Sí que algo que consumo máis, estou máis habituada, pero nunca, a pesar de consumir este tipo de poesía, de lectura, nunca pensara en que hai un bucle e un círculo constante. E iso, pois, fíxome como reflexionar bastante ao longo da túa ponencia. Pero, bueno, non é así ninguna pregunta, é simplemente unha reflexión. E despois, así, seguindo coas metáforas, cando falabas da reivindicación, ao final, asociamos a reivindicación a un acto extraordinario, non unha rebelión ou unha reivindicación a algo moi forte. Non? Xa o propio son da palabra ten moito peso. Pero despois, en realidade, as propias reivindicacións veñen do peso do día a día, desa cotidianidade. Iso tamén é algo no que pois non reparara nunca. Ao final, a rebelión ven por parte do ordinario, do máis pequeno. E, de feito, falando escoitando realmente a túa ponencia, de que ateme, por exemplo, da importancia da metáfora de esta folla gota que colmou o vaso, pois realmente sí, ao final non é algo, non é que un golpe, é unha gota, algo tan minúsculo e tan cotiá, entón como que a túa ponencia, é iso, que son reflexións que saquei agora, non son preguntas, pero sí que me serviu moito para aprender e reflexionar bastante, e tamén que pois quería darche as gracias outra vez por esta lección magistral de la poesía cotidiana. Moitas grazas, Lucía. De feito, son dous comentarios moi pertinentes. A idea do círculo, pois porque, de alguna forma, a idea do cotián está vinculada á rutina, é dicir, a repetición, non? Accións que realizamos moitas veces, accións que, de alguna forma, nunca teñen fin. Por exemplo, pois, o caso da limpeza da casa, que, como digo, é algo que aparece en algunhas poetas, non? Esta limpeza da casa de limpamos a casa, pero de novo está sucia, de novo temos que volver a limpala, este círculo sen fin, non? É unha acción, esta acción rutinaria que se repite constantemente e que nunca ten fin. E son este tipo de accións, este tipo de accións circulares, esta visión do tempo circular que se introduce na que penso que se introduce no poema e que forma parte dele. E despois, o que dís da reivindicación do heroico, a mí me parece moi pertinente, porque polo xeral, incluso, por exemplo, na forma na que estudamos os libros de historia, non? Que hai nos nosos libros de historia? Hai guerras, hai levantamentos, son un continuo de accións extraordinarias, de cousas que ocorreron un día. Por iso tamén estudamos moitas datas, non? Tal día, de tal época, ocorreu isto. Pero moitas veces non temos esa outra parte de reflexionar e como era o día a día desta xente, como sobrevivía esta xente con estas condicións, como podemos pensar o mundo
de outra forma que non temos en conta o cotidiano. Penso que isto é algo moi importante e penso que é unha pregunta que estes poemas de alguma forma nos colocan, non? Eu creo que ata que comecei a tese poucas veces pensara sobre isto, poucas veces me fixera estas reflexións, non? Vale, este día pasou isto, pero que pasou o resto dos días? Como vivía esta xente nestas circunstancias? Como resistimos? Como nos enfrontamos aos diferentes poderes que tamén, de alguma forma, nos están coartando as libertades no noso día a día? E penso que esta é unha das reivindicacións e unha das cousas máis importantes, ¿no? Como se pode levar a cabo esta revolución do día a día en todos os campos. Así que moitas grazas nos comentarios, porque tamén son moi pertinentes para este tema. Perfecto, non sei se hai algún comentario máis. Pois entón xa dou por concluído o día e nada, agradecer novamente a Antía e a todos por estar aquí hoxe e quedades embrazados para o próximo ano, porque esta, como dixo Lucía, é unha actividade anual, entón ficades convidados para a próxima. Moitísimas grazas a vos, moitísimas grazas polo convite tamén pola organización deste evento que me parece moi importante tamén para a cultura galega. Así que moitas grazas. Pois nada, vémonos na próxima entón. Grazas, chao. Moitas grazas, chao.